Santiago Freire non cobrará por exercer as súas funcións como alcalde de Noia. O rexedor renuncia a percibir un soldo das arcas públicas e volverá á súa actividade profesional como inspector veterinario. Este cambio provocará a necesidade de realizar unha reestruturación no goberno, establecéndose deste xeito 4 dedicacións exclusivas, 3 para o Partido Popular, que percibirán os edís Laura Salgado, Mariola López e Martín Fernández Godón, e unha para o Noia, para a tenente de alcalde delegada de Relacións Veciñais, Marisol Villar. Aínda que dende o goberno trataron de xustificar que a proposta virá a mellorar a atención que se lle presta aos veciños cada día e suporá ademais un gasto para as arcas municipais similar á do mandato anterior, esta decisión non caeu ben na oposición, sinalando que se trata dun gasto desproporcionado. A proposta de composición e retribucións polas asistencias ás comisións informativas foi tamén moi criticada pola oposición. Nós na Marea entendemos que quen traballa, quen bota horas ten que cobralas e ten que ser remunerado por elas, pero o que non entendemos é as artimañas que se poden facer administrativamente para que alguén lle sala vir ao Concello. Pero non é un problema de que a nós nos conveña ou non nos convén. Eu precisamente considero que o que se achega á política non é para beneficiarse económicamente da política. Pódese decir que con 150 euros está unha persona beneficiándose económicamente? Bueno, pois en algún caso sí, en outros non, dependerá das circunstancias persoais de cada quen. Pero o que non é razoable é ter un agravio comparativo tan desmesurado de 5 euros a hora que cobra un traballador municipal, pai e nai de familia, a 75 euros a hora que pasamos a percibir os concelleiros, sexan de goberno ou non de goberno. E esa é a nosa postura, non é, digamos que, razoable.